Atención, observade, lúa chea a finais de setembro. Ben, acaba o mes de setembro e vai comezar outubro ou outono. Cando vexade a estreia deste vídeo, será día 30 de setembro, claro. Pero máis importante, vemos que estamos no plenilunio, nunha noite moi despexada. Este ano en Galicia foi moi raro o clima, sobre todo aquí en Santiago. Pero máis importante, acabamos xa o mes de setembro, empezamos outubro, achegándonos así ao final deste ano 2023, con lúa chea no ceo, no firmamento. Mirade como brilla. O ceo limpo e despexado, esperemos sempre que haxa o tempo podamos desfrutar de ceos limpos e despexados. É que a contaminación lumínica, tanto en zona urbana como rural, non nos impide ver o ceo despexado e limpo e ver a lúa, sobre todo cando está no plenilunio, así tan fermosa. Estrelas non se ven moitas hoxe, pero está a lúa no plenilunio. Unha das maravillas da natureza que sempre debe prevalecer aí. Unha mensaxe ecoloxista. Dito isto, aquí corto o vídeo. De que a próxima, coidemos sempre o medio ambiente, o máximo posible.